vouvos contar por que son un profe pirata. Os docentes non lemos habitualmente as leis de educación. Teño que confesar. Esto, pero tampouco, a maior parte dos implicados no sistema educativo tampouco as leen. De alguna maneira pode ser porque o noso sistema, o sistema educativo que temos, está aí como parado na época da EXB. Nesa Lei Xeral de Educación do ano 1970 está aí como se fora un transatlántico, ¿sí? Aí varado nesas áreas cómodas e confortables para todo o mundo da Educación Xeral Básica. Isto pode darnos unha idea, o que debedes aí. Trátase dunha aula de primaria de hoxendía. Isto podería ser unha aula, todo o mundo recoñece, ¿verdad? Sí. Bueno, pues esta aula, que pode ser de primaria ou de secundaria, con esas filas, cara adianto, encerado, pues parecese moito a esta outra. Esta outra, ademais, é unha recreación do Museo Pedagóxico de Galicia da primeira EXB. Aí que non hai moita diferencia. E parecese bastante pouco a esta que vedes aí. Trátase dunha aula, dunha unitaria, daqui, moi perto daqui de Santiago, do CRA de Boqueixón Vedra, onde, como podedes ver, os nenos e as nenas están traballando, pois, de forma cooperativa entre eles, por zonas diferentes, e non en esas filas dereitiñas mirando cara ao encerado, que é o habitual. Canto máis en infantil, máis en primaria, pásase a secundaria, esas son todas como as anteriores que acabamos de ver. Tal vez isto ocorre porque ao millor estamos preparando os nosos nenos, a estes nenos e nenas que vedes aí, para superar eses cumios vertixinosos da selectividade que podedes ver en pantalla, non? Mete medo casi ver esta foto, non? Todos estuvemos aí, ou moitos de nós, non? O medo que mete. Oínlle fai uns días a Ángel Carracedo que segundo de bacharelato é o ano máis horrible da vida dunha persoa. Quen está de acordo? Ah, moi ben. Ben. Tamén pode ser, porque estemos facéndolle exames continuamente para comprobar que se saben ben a lección. A lección, se vemos no diccionario da Real Academia Galega, vemos que ten un sinónimo. Fixádevos. Escarmento. E máis, se se lee, poderase ver neste exemplo que hai que darlle unha lección. O suspenso serviulle de lección para outra vez. Pois resulta que un 25% do noso alumnado non chega a recibir o graduado na educación secundaria obligatoria. Todo o tramo obligatorio. Bueno, por que será isto? Vamos dar unha pista. Quen non conoce este instrumento? A maior parte de nós tuvemos esta ferramenta como casi o libro da Biblia a seguir diariamente. Fixadevos que algúns, agora na actualidade, inda que un está feito por Lázaro Carreter e o outro por José Manuel Blecua, os dous directores da Real Academia Española, este é a miña materia, Lingua e Literatura, pois poñenlle un apelido especial, fixadevos aí no centro, pon Proyecto Conecta 2.0, non sei se pillades o tema, Conecta 2.0. Bueno, vamos a enseñar o interior para ver se está desconectados ou non está desconectados. Todo o mundo vai poder identificar isto. A que conocedes moi ben? Quen non tuvo un libro como este? Fixadevos dentro o que temos. Moita gramática. No caso, de novo, da miña materia, verdad? Oracións impersoais. E fixadevos o exemplo que se dá. Non sei, non se ve, verdad? Bueno, vou volo agrandar. Vedes que seguimos estando obsesionados por suspender. Prometo que non o busquei a propósito, foi o que atopei como libro digital. Este é o libro digital, 2.0. A maioria dos casos, inda que non ies ver, porque está bastante pequeno aí arriba, veredes
que pon pues, os exercicios que se lle ponen aos rapaces, os deberes. É dicir, identifica que oracións son persoais ou impersoais, con exemplos que non teñen nada que ver co alumnado. Non? Bueno, esta é outra das razóns, tal vez polas que me convertín nun profe pirata, claro. Pero nun profe pirata é o que vou intentar, ou que estou intentando, intentarei no futuro, é ser un verdadeiro profesor pirata 2.0, non como o anterior. Para isto, e fixadevos, LOE, que demo iso? Pois é unha das leis vixentes na actualidade. Todos pensamos que é a LOMCE, pero tamén a LOE. A LOMCE só varía a LOE nunhas partes determinadas. E se miro a miña materia, estáme dicindo que na miña materia, en lingua castelá e literatura, eu o que teño é que modificar as tarefas que fago habitualmente por unhas tarefas máis alá daquelas que estean dirixidas á adquisición do coñecemento gramatical. É dicir, non o que vimos antes. E a LOE vai aínda un pouquiño máis alá e dinos que no século XXI, non sei, parece que non nos deramos conta aínda que estábamos aí, temos que aceptar un novo concepto de alfabetización. É dicir, toda esta información que temos, temos que saber xestionála de alguna maneira. Non? É dicir, saber cando e por que se necesita información, onde encontrála, e como avaliála, utilizála e comunicála de maneira ética. Bueno, e vos diredes, bueno, ben, pero resulta que che ven a LOMCE encima. Entonces, que pasa? Pois resulta que, sorprendentemente, casi para este pirata, pois isto é como unha especie de patente de corso, non? Porque a propia lei dixe cousas moi curiosas. Por exemplo, a lingua apréndese non para falar, ler ou escribir sobre a lingua, senón para falar, ler e escribir sobre emocións, afectos e aventuras. Pódese facer isto cos oracións impersonais? Pareceme a min que non. Facendo deberes, exercicio 1, 2, 3, 4, 5. Pareceme que non. E máis, a LOMCE aínda se atreve a decirnos como temos que facelo. É dicir, que a nosa metodoloxía deberá ser como a que vimos nesa aula infantil, máis activa, máis participativa, que sea o alumnado o que realmente sea o que estea aprendendo por sí mesmo. Aprende facendo. Favorecendo, ademais, unha cousa moi importante que se falou aquí tamén, que é favorecer o traballo cooperativo. A cooperación é fundamental. Imos ter que traballar en equipo nos nosos traballos. E, ademais, o enfoque ten que ser multidisciplinar. Non podemos ter as materias divididas en nichos estancos. Non? E, por último, dinos que, sobre todo, habería que aproveitar as posibilidades das metodoloxías de proxectos. E agora vou vos explicar como. É dicir, como traballo eu coa metodoloxía esta que nos favorece. Polo tanto, xa teño a miña patente de corso. Xa me acaba de dar a lei o permiso para poder traballar así. A pesar de ser pirata, claro. Bueno, fórmulas, pode haber moitas, pero eu propoño pasar da lección á acción. E aquí vamos a mirar cal é esa etimoloxía da palabra pirata. A palabra pirata ven do grego peirates, que a súa vez ven do verbo peirán, que significa o que vedes aí, esforzarse, arriscar, intentar e experimentar. E de iso se trata, de experimentar, é moito, e arriscar bastante. Por qué? Porque sair de aquí, de esa lección, a donde? Pois aquí. Estes son os meus alumnos fai dous cursos. Eu volvín da Consellería ao Instituto Rosalía e pusémonos a traballar aí. Fixádevos que están en grupiños, non nesas liñas tan claras. Pero vou deixar que eles mesmos, en acción, aquí aparecen, nesa aula de informática, donde os vedes como se foran a redacción dun xornal. Eles estaban creando un xornal digital. É o que están facendo aí. Como vedes, traballando en pequenos grupos, en seccións. Outra das posibilidades, das fórmulas, sería integrar o contorno no proceso de aprendizaxe. Isto é importantísimo, porque iso é no que eles están máis motivados para facer, que sería traballar no que eles conocen, no sitio no que eles traballan. Por exemplo, aquí vemos este alumno de segundo da ESO, deste curso, traballando nun proxecto sobre o Camiño de Santiago, entrevistando a un peregrino na propia Praza do Obradoiro. Ou traer, aproveitar que ven un autor ao centro, con o seu libro, neste caso Javier Cercas con El Impostor, e crear un coloquio desa lectura, sacar un coloquio, ou
aproveitar que temos na AMPA do centro pois, a un historiador como Lorenzo Fernández Prieto, que pois, lee o libro e comparte esa lectura co alumnado a maneira de coloquio sobre a memoria histórica, que é sobre o que vai este libro en particular. Outra cousa sería promover o traballo cooperativo, como xa dixen antes, non? Acordadevos da patente de Corso que vimos antes. E aquí, os temos, a estes mesmos alumnos de antes, como non funcionaba a aula de informática, porque había moi pouco ancho de banda, ¿sí? Pois resulta que o pai dunha alumna que ten unha cafetería no Ensanche, permiteu-nos que 28 destes alumnos puderan traballar ali e rematar nese último esforzo ese traballo. Como vedes, ao final de todo este esforzo cooperativo, hai unha pizza barbacoa. Moi importante, moi importante. Por último, é chegar a motivación pola emoción por aprender. Fixándonos nas caras estas dúas rapazas. Estaban falando, dous días antes de pechar o xornal que estábamos facendo, o xornal digital, co Premio Nobel da Paz, que estaba en Nova Delhi nese momento. No último minuto foron capaces de conseguir ese contacto e de falar por teléfono con él. Isto é no mesmo bar que antes, que vistes antes, verdad? Bueno, ou estas dúas rapazas que despois de ir a Madrid varios meses antes tiñan concertada unha cita con Pedro Sánchez e non apareceu. Foron a Madrid a propósito e non apareceu. Pero o día antes, xusto de pechar o xornal, apareceu por Santiago. E máis, aparcou o autobús xusto en frente ao instituto. Non sabíamos que iba a estar por ali. E solicitou ir ao baño do Rosalía. Sí? Ainda saleu unha foto na prensa e todo isto. Resulta que ali estaba, fixos unha foto con elas. E despois de loitar durante abrazo partido coa xefa de prensa, que non quería, pois arrancaronlle dúas preguntas. Mirad a cara de satisfacción e de emoción que teñen. O último sería olvidarse dese xeito único. Non digo que non se poida facer, pero casi temos un xeito único de avaliar, que sería o examen escrito, ese da selectividade que vimos antes, e avaliar o proceso. Apréndese no proceso. O proceso é o máis importante, e non só os resultados. Bueno, vou deixar que os propios alumnos que vedes falen dese proceso. Bueno, a mí personalmente me sorprendió muchísimo al principio, porque llegamos un día a clase y Alberto nos dijo que este curso íbamos a olvidarnos del libro de texto y hacer algo como más práctico. Y al principio como que nos pareció raro, o sea, inusual, porque nunca nos plantearan nada parecido. Pero después yo creo que nos empezamos a ilusionar y ver cómo funcionaban las cosas y llegamos a aprender muchísimo. Y sí, fue la verdad súper emocionante. Aprendimos en la práctica y aprendimos trabajando, no simplemente con un libro de texto en el que te, así hablando mal y pronto, te chapas 20 páginas y las vomitas en un examen para que luego se te olvide en la semana siguiente. Nosotros lo que hicimos fue estudiar y llevarlo a la práctica. Hicimos entrevistas y aprendimos, además de saber lo que es una entrevista, cómo se hace. No voy a preguntar quién chapou e despois vomitou nun examen porque levantaríamos a man todos, supoño, ¿verdad? Pero bueno, e diredesme, bueno, no Rosalía, en Santiago, isto é bastante doado de facer, ¿no? Estar na capital de Galicia, etc. Vou deixar a uns alumnos de fai, alumnos e alumnas de fai 11 anos, eu estuve en 12 anos no CPI de Bembibre, un centro rural, donde hai a eso, que falen da súa experiencia. Estes son rapaces que agora, a estas alturas, falan de esa experiencia fai 11 años. La forma en la que trabajamos realmente era totalmente diferente a lo que estábamos haciendo en otras asignaturas. Frente a trabajos que podíamos hacer más o menos aburridos para otras asignaturas, esto era una forma más creativa, por eso lo hacíamos con tantas ganas, porque era algo creativo, algo diferente. No, a mí personalmente me ha servido para saber estructurar un texto, saber cómo encajar las partes, cómo redactar y también a maquetar. Pero de alguna forma, gracias a eso, seguimos unidos, ¿no? Seguimos recordando y rememorando aquello. Todavía nos reunimos, todavía, pues bueno, nos llevamos todos muy bien y creo que eso también fue muy importante, que nos unió como amigos, como personas y como todo. Pues es una experiencia muy enriquecedora y para mí sería una de las mejores experiencias de mi vida.
parapechar, simplemente quero reflexionar de por qué. Por qué sendo pirata, por qué son un profe pirata, porque é moi importante que seamos capaces justamente de irnos a esa etimoloxía, ver que o risco do que nos facemos día a día nas aulas é importante, porque estamos nunha época onde hai moito risco. É moi importante tamén o poder experimentar. Tamén, desde logo, esforzarse. Eso van a facer os propios alumnos, na súa propia aprendizaxe. A medida sería a integración no contorno, como vimos, o traballo cooperativo, fomentar esas dinámicas cooperativas entre eles, motivar e emocionar o alumnado, importantísimo, e, por último, avaliar o proceso. Esa para pechar, voulle pedir a todas as persoas que están implicadas no sistema educativo, pais, nais, alumnado, profesorado e administración, que aproveiten a patente de corso que temos nas propias leis, os ditados das propias leis, e que se atrevan a ser, como a min, corsarios, e que podamos facer este cambio todos xuntos. Penso que aquí é onde está, do que está feito o futuro da educación, é justamente desto. Neste século XXI, de enormes cambios, o importante é actuar, arriscar, experimentar, esforzarse. Moitas grazas.